As rías son lugares de grande riqueza biolóxica e entre a fauna habitual, ás veces, atopamos os arroaces, cetáceos de tamaño medio, medindo os adultos entre os 3 metros e os 3 metros e medio de lonxitude. A poboación de arroaces de Galicia divídese en dúas partes. Os arroaces que habitan nas rías e os que viven fora dela, nos cantís, e entre eles non se mesturan. Os que viven nas rías están nelas todo o ano, algúns dende que nacen ata que morren. Pois os arroaces viven dentro das rías, en mandas, viven en mandas familiares. Digamos que as femias pois teñen un cachorro cada 3 anos. Os arroaces adoitan formar mandas familiares de entre 15 e 20 individuos, mais ás veces un arroaz pode ser expulsado da manda, converténdose nun arroaz solitario. É o caso de Confi ou Manoliño, o arroaz solitario detectado en 2019 en Portosín, na ría de Muros e Noia, que comezou a vivir nas inmediacións do porto, onde o resto dos arroaces non o irían buscar. El se move pois entre a zona de Portosín e a Creva, aínda que últimamente pasa un poquinho tamén hacia a zona de Esteiro, e esta zona do porto pois é o que lle chamamos zona de seguridade, que é un sitio digamos de refuxio onde el se sinte seguro, donde ven a descansar incluso. Entón, pois, bueno, en este caso, pois, hai que manter un especial cuidado de procurar deixalo tranquilo en esta zona, porque sí que pode ter algún comportamento agresivo no caso de acercarse a ela. O arroaz comezou a acompañar as embarcacións e logo tamén aos mergulladores da Navalla de Noia e Porto do Son. A partir de que un deses mergulladores atreverase a chegarse a Confi, o arroaz comezou a buscar o contacto cos humanos. Manoliño xa é como un membro máis da familia mariñeira da ría de Muros e Noia. De feito, é normal velo case todos os días. Cando nos acercamos a él ou nos ve, xa él se acerca a nosa lancha, trata de que lle toquemos e está sempre a volta da nosa lancha. É como se él buscara xente, como se estivera acostumbrado a estar xa con máis persoas. Estes contactos, a pesar de ser entretidos tanto para o arroaz como a xente que traballa na ría, modifican o seu comportamento. Obviamente modifica o seu comportamento porque os arroaces solitarios teñen como varias fases. Unha primeira fase de afastamento de todo, é dicir, non se relacionan con nada, e a partir de aí ve que pode cubrir as súas necesidades emocionais pois a través e sociais, no? A través do contacto cos humanos. Ademais, Confi entretén as mariscadoras da zona grazas ás súas visitas diarias, mais non sempre é un pracer que o arroaz nade ao redor delas, xa que ás veces dificulta o seu traballo. Pois en xeral, para a maioría dos mariscadores, de momento non é ningún problema. Si que lle fai visitas pois case a diario e deixase ver polo Porto do Freixo, pero últimamente sí que lles interfire no seu traballo. Eles teñen un horario moi xusto para traballar, a veces traballan a bastante profundidade, según a marea e a zona. A hora de traballar, pois os mergulladores que están a varios metros de profundidade, pois collendo esa navalla, pois pode ser un problema, non? Porque están con suministro de aire, con mangueiras, e a reacción que podes ter nesas condicións pois non é... Bueno, pode ser preocupante para eles. Por isto, a Confraría de Noia ten realizado varias charlas sobre como actuar ante estes cetáceos solitarios como Confi. Pola súa parte, a CEMA expón certas recomendacións a ter en conta para tratar co arroaz. Confi é un arroaz solitario, os arroaces son especies protegidas e, por tanto, pois a legislación tamén nos impide pois realizar, digamos, unha serie de cousas, non? En todo caso, o que temos é que manter sempre certa distancia, procurar non chamar a atención del, e sobre todo pois procurar non manter contacto directo, no? Si estamos na auga e podemos salir, no caso de que el se achegue, pois salimos, e se non, pois intentar pois non manter un pouco ignorancia sobre el e non tocarlle directamente, no? Sei que é difícil porque el moitas veces pois chama a atención da xente e todo eso, pero esa situación de xogo e de contacto directo pois ao final termina prexudicando. Ademais, os comportamentos dos cetáceos diferencianse de cando están sós ou en banda, polo que hai que tomar precaucións, aínda que se amosen dóciles, para evitar comportamentos violentos cara ás persoas, como os que tivo outro cetáceo moi coñecido en Galicia, Gaspar. Fóramos a Cariño e queríamos velo e tal, e resulta que un chaval se tirou desde o espigón encima del, mordeulle, aquel mordía, Fixolle
5 dentes aquí sangrando na perna. Mordeulle e marchou, e claro, dixenlle ao outro, vamos nadando hasta ali, que está ali. Como nadando hasta ali, me pegou unha paliza, tío. Porén, a maioría das veces son os mamíferos os que se prestan ao contacto coa xente con xogos para chamar a atención. Sabes o que facía o tipo? Para meter a xente na auga. Chegaba aquí, buscaba un cabo no fondo, facía un nudo coa cola, un cabo, o cabo está flotando, el fai un nudo así, e fai. E todos Dios desde a peirada dicindo, hostia, que se afoja, vamos! 5 personas na auga. A CENMA mantén un seguimento continuo dos movementos dos arroaces. O cetáceo solitario, Confio ou Manoliño, decidiu quedar entre nós, os seres humanos, ao menos ata que medre e poida enfrontarse cos exemplares da súa especie e entrar na manda. En teoría, pois podería volver a deixar de ser solitario e volver pois a integrarse en algunha manda ou con algún grupo, sempre cando pois encontre exemplares das súas características, non? Da súa idade, un pouco pois máis ou menos que poida, bueno, coincidir con eles, non? Mentres temos que aprender a respectalo, mantendo a distancia e evitando o contacto directo na medida do posible, para que manteña a súa esencia e siga sendo un arroaz libre e feliz.